A colaboración cidadá foi clave para deter a 2 homes en Pontevedra como presuntos autores de cada seu delito de violencia machista. Nunha cidade como Pontevedra é grave que se produzan estas agresións, que se sigan producindo estas agresións, estas detencións, e o único que me cabe agradecer as testemunhas que gracias a elas en ambos os dous casos se puido proceder á detención do presunto agresor. Os dous casos rexistráronse no casco urbano pontevedrés. O primeiro foi ao redor das 2 da tarde de onte nun domicilio particular. A vítima de 24 anos e o detido de 30 eran parella dende había un ano. Que se escoitou unha forte discusión con berros e pedindo axuda por parte da vítima, polo que se producen varias chamadas de veciños. Cando acudimos, efectivamente, tamén acude a Policía Nacional e vense signos de violencia e de agresión, procédese á detención do presunto agresor e condúcese a vítima con feridas na cara evidentes en ambulancia a Montecelo. Non hai denuncias previas, pero non se desbota que xa se deran incidentes con anterioridade. O segundo caso produciuse ás 4 da madrugada de hoxe en plena rúa. Tamén unha testemuña escoita gritos e ve como un home zarandea unha muller, lle propina 2 bofetadas, chama a policía local que se presenta na rúa e procede, despois dunha discusión, a deter o presunto agresor tamén. Neste caso, a vítima ten 43 anos e o presunto agresor 53. Ambos mantiñan unha relación sentimental dende había un par de meses.